Coa posta en marcha da primeira fase de ampliación da nova EDAR, a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, a través de Augas de Galicia, dá un novo pulo ás intervencións en execución de cara á mellora do servizo de saneamento e do sistema de depuración en Rianxo. A posta en funcionamento desta primeira fase da ampliación da depuradora, que se executa en dúas fases para garantir así o tratamento das augas residuais do municipio, permitirá comprobar o seu axeitado comportamento de xeito previo á realización da segunda fase das obras, que conlevará tamén a demolición das antigas instalacións, o que suporá un tempo estimado de aproximadamente ano e medio. Para poder poñer en marcha esta primeira fase da depuradora, foi necesario rematar a execución do tanque de tormentas, dende onde se están a levar as augas residuais á nova estación de tratamento, mentre se continúa cas obras no resto da rede. Coa posta en marcha desta primeira fase das obras de ampliación da depuradora de Rianxo, a Xunta traballa na adecuación da capacidade de tratamento destas instalacións ás necesidades reais, co obxectivo de solucionar a problemática existente ata o de agora, derivada do excesivo volume de augas residuais en rede e da súa carga contaminante. A actuación forma parte do Plan de Saneamento Local para a Ría de Arousa, un dos primeiros redactados dende a Xunta, que conta con financiamento nun 80% do Programa Operativo Europeo FEDER.